Ben, grazas por avisar que había un problema técnico. Boa tarde, en todo caso, a todo o mundo. Nós estamos a favor, o que sigue rechamante, primeiro, que o Partido Popular salga na prensa facendo aspaventos de que isto era un gran agravio, de que chegábamos tarde, na realidade o que falábamos en comisións, evidentemente, como nas comisións con outro tono, hai un único vehículo que nos conste no Concello beneficiado desta ordenanza. En todo caso, eu creo e consideramos o noso grupo que estamos a favor, sobre todo, como dixo Maite, de futuro. Unha cuestión de futuro e, evidentemente, os tempos parece que corren nesa dirección e, evidentemente, como todo comeza, os primeiros comezos, lembramos todos os móviles tamén eran prohibitivos, os produtos materiais eran ao principio, antes da súa estandarización, sempre son moi prohibitivos para as clases altas. Agardemos evidentemente que os coches eléctricos suceda que se democratice tamén o seu acceso. En todo caso, nos chamaba bastante a atención esa función do PP, non? De facer un gran drama, evidentemente. Creemos que chega a tempo, sobre todo porque é unha cuestión sobre todo de futuro. Grazas, Brais. César, Partido Popular. Moi ben, moitas grazas. Ben, pois é o resultado dunha moción que presentamos en novembro do ano 2021. Xa daquelas pedíamos que se levara a modificación da ordenanza antes de que rematase ese ano para que puidese ser efectiva no 22. Non puido ser así, porque o Goberno entendeu que non debía ser así. Se trae agora, parecenos ben, evidentemente, nos seguimos pensando o mesmo e o noso voto vai a ser a favor. Gracias. Grazas. Pasamos a votación. Votos a prol. Fica aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, moción do BNG contra a carestía de precios na nosa cidadanía. Pase, secretario, a ler os... A Comisión Informativa de Contas, Economía e Dereitos Sociais, na súa sesión de 17 de novembro de 2022, adoptou o seguinte dictamen: demandar das administracións competentes unha serie de medidas urxentes de carácter social que permitan paliar os efectos de empobrecemento que a suba de prezos está facendo padecer a nosa cidadanía, o mantemento con carácter indefinido do desconto do prezo dos combustibles naqueles territorios como o interior galego nos que apenas existen alternativas de transporte público que eviten o uso do vehículo particular para os desplazamientos cotiáns da poboación. Unha tarifa eléctrica galega que permita que compense os custes sociais e ambientais que pagamos os territorios nos que se produce a xeración de enerxía. Ampliación dos bonos eléctricos e térmicos para os fogares máis vulnerables e a posta en marcha dunha tarifa reducida que compense a suba abusiva dos prezos que están a sofrer tanto a hostalería como o comercio local. A restitución da tarxeta básica co fin de paliar as urxencias das persoas que máis o necesitan e que viron agravada a súa situación pola forte inflación. A recuperación da tarifa especial para o alumnado público dependente dos concellos, tal como existía ata 2009, por ser este un servicio público de primeira necesidade cuxo incremento está a fundir as economías locais. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Bloque Nacionalista Galego, resérvase para pleno os membros do PSOE, PP e Ribeiro en Común. Fica dictaminada favorablemente. Gracias, secretario. Ten a palabra Maite, a autora da moción. Ben, pois grazas. Pode parecer un pouco redundante que se volva a traer unha moción deste tipo, pero eu creo que aí no primeiro punto onde dice que se demande das administracións competentes pois unha serie de medidas urxentes de carácter social, eu penso que todos estamos vendo que cada vez hai persoas que teñen máis dificultades económicas para chegar a fin de mes, entonces pois non me parece que incidir nesto sea demasiado que sobre, vamos. Agora plantexamos, por exemplo, a ampliación que podría haber para a electricidade e calefacción, porque
coa chegada do inverno, pois, claro, é cando se fai máis necesario. E moita xente pois estará pensando se poñer a calefacción ou deixar para pagar a luz ou deixar para pagar a agua, entonces pois a mí me parece un pouco triste. E despois tamén nos parece un pouco moi importante a restitución da tarxeta básica que se creou para axudar aos gastos básicos de comida e produtos de higiene que ten a maioría das familias, porque coa inflación disparada, pois evidentemente moita xente pensará tamén en que comprar os alimentos necesarios e o mellor pois se viron en situacións que non poden mercar realmente o que podían mercar antes cos mesmos cartos. Despois, incluído que agora a partir do 31 de decembro pois remata a prórroga da bonificación dos carburantes e, bueno, aínda que siguen por as nubes, como vemos, pois, bueno, esa pequena bonificación que estamos pois, agradecendo, no fondo, todos, porque, tal e como están os carburantes, eu poñome a pensar na maioría das persoas que se teñen que desplazar moitos kilómetros cada día, pois, supoño que iso tamén suporá un incremento no custe do que teñen que pagar ao final do mes. E, para rematar, temos aquí o que tamén xa leva demandado o BNG en moitas ocasións, que a posible creación, perdonad que tamén teño a garganta fatal, non sigo afónica, dunha tarifa eléctrica, unha tarifa que sirva para abaratar os custes que estamos pagando, como sempre, por a electricidade que producimos máis que a ninguén e que levamos a outros lugares e que non repercute para nada en nós, senón que o contrario, casi temos que pagar máis ca nadie. Entonces, pois, traemos aquí, a ver que vos parece, e que tamén tedes a vosa opinión sobre isto que plantexamos na moción. Moitas grazas. Grazas, Maite. Ainda de máis? Ben, grazas. Vamos a ver. Ás veces un non sabe si non se coñece moitas veces o traballo que aquí se fai no Concello de Ribadavia ou simplemente se ignora ou se desprecia na realidade. Non sei cantos concellos da provincia de Ourense, por contextualizar onde está Ribadavia, ainda que a veces non o pareza, de concellos de 5.000 habitantes, máis ou menos, ou incluso concellos máis amplos, quitando as cidades, obviamente, e incluindo moitas das cidades de Galicia. Non sei cantos teñen un bono de axuda social mensual. Desde logo, no goberno de coalición, por todo o conxunto do goberno, estamos moi satisfeitos do bono social que existe en Ribadavia, justamente no peor da crise, cando máis xente o necesita, chegando case a 40 fogares, dos cales, deses 40 fogares, o 85% son mulleres. E iso o fai este goberno. E o fai coa modestia do orzamento tamén de Ribadavia. E evidentemente vale tamén para a cesta da compra, vale para o aluguer e vale para a factura da luz, enerxía, dos fogares e da agua. É algo do que estamos moi satisfeitos. No resto, por lo menos o noso grupo, está moi de acordo coa moción que aquí presenta o BNG. Suscribiríamos o 100% do que se di, e nese sentido, como unha competencia que temos, moitas veces valoramos, eu creo que todos os que pasamos polo goberno, todos os grupos, que ahora mesmo somos todos, sabemos que ten custes gobernar en tempo e traballo, evidentemente na vida persoal ten custes porque renuncias a moitas cousas, no traballo, na vida familiar, en todas as facetas, estar no goberno renuncias a todo. E evidentemente moitas veces incluso te enemistas con veciños, evidentemente.
Son custes, sin embargo, que a hora de, por lo menos os que temos vocación política de beneficio aos que máis o necesitan, é algo que polo menos reconforta. Isto teño que dicilo. Moitos dores de cabeza de estar nun goberno reconfortan estas políticas sociais de chegar a 40 familias case, que antes o Concello de Ribadavia non chegaba e que agora axudamos mensualmente a pasar o mes, que se dice rápido e pronto, a pasar o mes. E iso é posible porque hai un goberno de esquerdas en Ribadavia. E creo que o momento e o lugar de decirlo xusto ahora no pleno con esta moción que estamos a abordar grazas ao BNG o problema global, non só no Estado, sino en Europa, da carestía dos prezos e na vida da xente, na vida do común, da xente do común. No resto estou moi de acordo, nos gustaría, oxalá, que na Xunta de Galicia, con competencias na materia, se abordar esta cuestión, non só da tarifa eléctrica galega, sino en outras moitas cuestións, vemos deputacións forais, vemos comunidades autónomas noutras latitudes que se toman moi en serio a crise e que, ademais dun bono social de verdade, tamén fan o que está facendo o goberno do Estado, non sin dificultade para abaratar unha crise brutal, e quero recordar que isto tamén se abordou aquí en abril, cando o Partido Popular trouxo unha moción ao respecto sobre a crise da luz e das enerxías. Pero, bueno, é algo que é un debate máis de Parlamento, do Congreso, e, evidentemente, eso sí, a nos gustaría, como grupo de esquerdas que somos, que o Goberno do Estado tuera un amplo apoio, ou un apoio aínda máis amplo, para a tarefa difícil que é solventar e abordar unha crise tan grave como a que está facendo, e que, por certo, recordo que o Partido Popular foron os primeiros en criticar a excepción ibérica para a continuación quedarse sin argumentos e facendo o absoluto ridículo dialéctico e político por parte dos actuais líderes do Partido Popular e que, afortunadamente, evidentemente, si, igual que na COVID, volvo a decilo, menos mal que non nos colleu esta crise cun goberno do PP no Estado. Grazas. Grazas, Brais. Nacho, que anda en nome do Partido Socialista. Como non llega, non vai a ser que... Sabes ben, sí, eu xa teño medallas. O noso grupo nesta moción xa anunciamos que vai se abster por unha cuestión. Nós entendemos que evidentemente moitas das cousas que se dicen na mesma moción, bueno, pois non vamos a decir que non ocurren, porque sería falsear a realidade. Pero tamén hai que decir, porque a veces se esquece se apuntaba aquí por parte de Brais, pero evidentemente como non temos, eu polo menos non as teño todas na cabeza, porque son tantas que a veces é complicado retelas, non? Pero estaba mirando ahora, hai que decir que moitas das cousas que se dicen por parte do BNG, pois que podemos compartir, pero hai que entender que este goberno leva feito moito contra o que está ocurrindo. E cando me refiro ao goberno, non só ao goberno municipal, como se apuntaba, sino ao goberno do Estado. Entre algunhas das medidas, impostos ás grandes empresas eléctricas, gasísticas e petroleras, gratuidade aos abonos de Renfe de cercanías, beca complementaria de 100 euros, a lei de mobilidade de industrias e mecenazgo, dereitos civiles, agricultura, creación do Centro Estatal de Saúde, etcétera, etcétera. Por non decir o que apuntaba Maite, eu, non estou no goberno do Estado, pero todo indica que, por exemplo, con respecto á bonificación dos 20 céntimos que tan denostada foi por o Partido Popular, sobre todo, e incluso por algún outro grupo que non votou nin sequera a favor, pois o que se está debatindo non creo que non é que non continúe. O que se está debatindo é se vai a ser
universal ou, evidentemente, ao mellor teñen que cerrar un pouco o café para todos porque os recursos non son ilimitados, e iso o entende calquer cidadano da pé. Creo que todos somos conscientes das colas que só hai que ver as colas que se producen na fronteira entre Galicia e Portugal para ver como veñen todos os cidadáns portugueses a encher aquí o gasoil, porque evidentemente está máis caro, que hai que dicilo, e porque tamén non teñen a bonificación que ten España. E iso tamén hai que dicilo, porque a veces aquí nos olvidamos de que hai un goberno que está respondendo ante a xente e que está respondendo ante as necesidades. Por iso a nosa abstención. Nos compartimos, xa digo, algunhas das cousas que se traen aquí como puntos de acordo, pero non creemos sinceramente que algúns deles foran a ser o que realmente dese a solución. Quero dicir, para nós o que hai que incidir nas tarifas eléctricas é onde hai que incidir, que é o que fixo o presidente do goberno e este goberno, que en Europa e que todos tamén denostaron, que era a famosa excepción ibérica, e resulta que agora, non digo que sexa panacea, pero hai que recoñecer que os precios da luz están moitísimo máis baixos. Só hai que consultar os recibos da luz de cada un. Eu non sei, pero creo que iso é unha realidade palmaria. E con iso non quero dicir que non sexan altos, por suposto que sí, pero que iso é unha realidade, non? Entón, aí é onde para nós se debaten as cuestións porque eu entendo o BNG que defenda esa cuestión, pero nós, dende outro punto de vista máis globalizado de como está o mundo, pois entendemos que teñense que debatir noutros foros. A partir de aí, pois xa digo, compartimos o fondo da cuestión de algunhas das cousas, pero tamén hai que poñer en valor o que se está facendo por parte do Estado e por iso a nosa abstención. Nada máis. Gracias, Nacho. Quen dá de César, Partido Popular? Moi ben, moitas grazas. Nos coincidimos en parte, eu creo que é unha cuestión na que podemos coincidir todos no diagnóstico, na situación, na dificultade da situación, pero evidentemente nas solucións e nas fórmulas podemos compartir algunhas, pero outras non, temos visións diferentes. Entón, por lo tanto, o noso voto nesta moción vai a ser abstención. Gracias. Grazas. Quen dá de Petxe Maite, autora da moción? Bueno, nada, agradecer a todos a opinión e bueno, ben sei que dende o goberno do Estado, como decides, e dende mesmo este goberno, por suposto, se está axudando a xente máis necesitada, que creo que así ten que ser por parte dun goberno, sobre todo dun goberno dun concello pequeno como o noso, onde nos coñecemos todos e onde todos sabemos cales poden ser as necesidades maiores ou menores de toda a xente. Entonces, eu estou moi contenta que se poida axudar a ese número de xente que o necesita e oxalá se poida axudar a máis, pero oxalá non se necesitara, non se precisara axudar a tanta xente, porque cando alguén ten que demandar esa axuda, tamén significa que detrás hai moitas carencias, entonces, claro, está ben a axuda, pero oxalá que non se tivera que axudar a tanta xente. E o espírito un pouco desta moción, pois é eso, demandar de quen teña as competencias, nadie está dicindo que este concello este actuando mal, nin un goberno, demandar a quen teña as competencias para que se amplíen eses bonos, para que máis xente poda acceder a eles, como digo, pois que ao mellor non teñan que elegir entre pagar a calefacción ou outra cousa, e que se amplíen tamén a prórroga da bonificación, porque hai moita xente que ao mellor non pode coller o coche para ir todos os días ao seu traballo, porque tampouco ten un transporte na zona onde vivimos, tampouco sempre falamos que non temos moitos medios de transporte accesibles, entón o que insistimos en ampliar e restituir todas esas axudas que se crearon no seu momento e ben creadas, por certo, para axudar a xente e que poidan, mentres dure isto, que creo que isto, entre comillas, que vai durar, creo que non ten
moitas visos de mellorar inmediatamente pois, que a xente máis vulnerable pois, que encontre apoio nos gobernos, que tamén é o que temos que facer, tamén gobernar e gobernar para a xente, para todos. Moitas grazas. Grazas, Maite. Eu quería engadir tamén que, bueno, aproveitando esta moción que, como Brais comentou, quero engadir tamén que se fai un esforzo moi grande por parte deste Concello en materia de axudas de conciliación, tanto en Nadal, Semana Santa, como verán, bono de aluguer, farmacia, factura eléctrica, axuda de material escolar, alimentación, entre outros. Como ben dís, cando se fan este tipo de axudas é porque as cousas a veces non van ben na cidadanía. Ben, pasamos á votación desta moción. Votos a prol? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos ao punto número 6, moción do PP solicitando a realización da obra de mellora dos accesos e o entorno do Centro Social da Fontiña Mariña en Francelos con cargo ao Plan Provincial de Obras da Deputación. Señor secretario, pasemos. A Comisión Informativa de Obras e Servizos Municipais, na súa sesión de 17 de novembro de 2022, adoptouse en dictamen que o Concello de Ribadavia destine o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos á realización da obra de mellora de accesos e entorno ao Centro Social da Fontiña Mariña en Francelos. Dar traslado ao presente acordo á Deputación Provincial a efectos de que se introduzca esa obra como obra a desenvolver no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos do ano 2023. Sometida a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: votos a prol, Partido Popular, resérvase para pleno os membros do Partido Socialista Obreiro Español, Ribeiro en Común e Bloque Nacionalista. Ben, Partido Popular, César, nos explicas a Moi ben, moción. moitas grazas. Bueno, a moción teñen a todos os grupos, xa falamos dela en comisións, é bastante clara. Nos o que facemos é pois facernos eco dunha demanda que nos fan tamén os veciños e veciñas de Francelos, que entenden que sería positivo pois para un mellor uso dese centro social facer unha obra de acondicionamento tanto dos accesos como o propio entorno, non? Nos entendemos que o Plan Provincial de Obras da Deputación se pode axustar tanto nas características como a cuantía a realización dunha obra destas características e por eso esa é a nosa proposta, que se dedique o Plan Provincial de Obras e Servizos da Deputación a realizar esta obra de mellora e acondicionamento dos accesos e do entorno da Fontiña Mariña en Francelos. Gracias. Grazas, César. Bueno, o Partido Socialista temos unha engádega que engadir, unha redundancia. Pasa a explicar o engádega que explicas agora. Vale. Se non se debate. Bueno, é igual. En todo caso, nós, despois de ler a moción do Partido Popular, nos preguntamos unha cousa, que, primeiro, e vou intentar ser o máis correcto posible, a veces trasladar a esta institución o que non se fai noutras é cando menos curioso. A veces é, non sei, é un pouco falta de respeto. Eu digo dende o máximo respeto, pero é certo que eu, ao portavoz do Partido Popular, que ademais é vicepresidente da Diputación, lle teño ese respeto, e, polo tanto, claro, cando un lê certas cousas e despois cando lê as noticias na prensa, eu comprendo que cada un estamos na dinámica electoral e cada un vai a facer o posible para que os veciños se acerquen máis á súa posición. Pero, bueno, unha cousa é eso e outra cousa, dende logo, é porque a veces ser un bo político e ser un político intelixente, que eu non olvido do portavoz do Partido Popular, non significa ser un bo gobernante. Entón, vostede pode ser un bo político e pode ser unha persoa intelixente, pero bo gobernante non é, porque encima é un gobernante vago, e voulle explicar por qué. E xa lle digo, dende o máximo respeto, porque polo menos o que tiña que facer é atender as nosas explicacións. Xa verá como vai entender o que lle vou a decir, que como non é unha falta de respeto, xa verá por que lle digo. Claro, traernos isto é falta de respeto porque vostedes na Diputación non respetan esa cuestión, non respetan que
os demais grupos teñamos ningunha iniciativa porque non aceptan ningunha que nos plantexamos. E, polo tanto, é falta de respeto xa que veñan vostedes aquí a decirlle ao grupo de goberno onde ten que invertir os cartos que precisamente a Diputación miserablemente lle dá a cada concello, porque os 50.000 euros que lle dan aos concellos son unha miseria, e os levamos debatido hasta a saciedade. Vale? Ainda acabamos de falar fai pouco, por parte do grupo da Diputación Socialista, que un concello como de A Cañiza, cos mesmos habitantes que ten Ribadavia, ou incluso un pouco máis, recibe casi 600.000 euros ao ano dunha Diputación para facer o que lle pete con eses cartos ao longo do ano. Vamos, 600.000 euros, casi 600.000 euros en 4 anos, pois imagínense vostedes o que podía facer este grupo de goberno. Pero máis alá de todo iso, lle digo, vostedes nos dan 50.000 euros, e cando digo vostedes, non o diría se vostede non fose o vicepresidente da Diputación. Pero claro, é que vostede forma parte dese goberno. Nos dan unha miseria. Non fan caso aos grupos que estamos ali, que lle levamos dito, xa digo, sistemáticamente que repartan os cartos equitativamente. Neste último orzamento, ao Concello de Ribadavia, vostede, co seu voto, vostede, que mañá debatiremos as alegacións, lle deu 0 euros a este Concello. 0. Sí, 0 euros van no orzamento da Diputación para Ribadavia, sí, sabe que é certo. Para o Concello de Ribadavia, sí, non lle dé a cabeza, sabe que é así. Vai na modificación 5.000 euros que nos debían da MID. Bueno, entón, nos veñen vostedes a decir a nós que nós tamén sabemos onde están as necesidades, que collamos os cartos do plan provincial, que bastante desgracia ten un concello que os ten que invertir en gasto corrente é a donde vamos a destinar, como moitas veces o ten destinado, moitas non, porque non lle deu tempo, como tivo que facer tamén o Partido Popular, e nos veñen dicindo que o levemos a facer unha obra que pode ser necesaria, evidentemente que é necesaria, como son outras. Eso xa é, xa digo, unha falta de respeto, pero logo cando lle digo que é vago, é que non sei se é vago ou ten mala fe, que son cousas distintas, porque eu fai un mes, diante aquí dos veciños, ademais o leín explícitamente, lle dixen, por eso lle digo que é un mal gobernante. Vostede forma parte dun goberno que a min me manda un informe técnico donde nós, yo dixemos outro día, temos, teño que poñelas, pois xa non vexo, teño que decirlle, yo dixen outro día, que cunha petición que fixo este goberno a súa Diputación a que vostede goberna, lle pedimos as brigadas da Diputación para acometer regularización de camiños municipais do Concello de Ribadavia, e lle leín os camiños outro día, creo que os recordades todos. E leín subida da Fontiña Mariña, é o primeiro. San Cristóbal a Rotea, enlace ao Pabillón, Santo Andrés Rúas Velas e Rúa Palleiros. O dixen outro día. E lle dixen que estábamos pendientes dos informes sectoriais. Entón, nós facemos o noso traballo. Isto é con fecha do 5/8/22. Chega este Concello, yo decimos, yo trasladamos, yo decimos en sesión plenaria e vostede ahora nos ven que traslademos estes cartos a unha cousa que nós a temos pedida e o único que hai que facer é pedir os informes sectoriais para que se acometa. Home, non, eu si quere, xa que lle dice que non, eu lle deixo aquí os informes. Entón, en resumen, nos plantexamos aquí unha cousa ben sinxela, que é unha emenda de sustitución que dice ratificar a inclusión do camiño subida da Fontiña Mariña dentro do programa da Diputación de Obras a executar pola Administración expediente 222/769B e dar traslado do presente acordo da Diputación Provincial a efectos oportunos. Claro, por qué? Porque é unha cousa que xa está en marcha e que non temos que trasladar eses cartos. Bueno, siguen dándolle a cabeza. Se xa non me creen a min, teñen aquí un informe que está firmado polos técnicos da Diputación, non o firmo eu, nin o traigo eu, está aquí, se o queredes ver todos os grupos, porque como o Partido Popular sempre lle dá a cabeza. Entón, home,
supoño que vostede que é o vicepresidente da Diputación tería que en conta que isto se vai a facer. Xa sei que vostede pon na exposición de motivos non sei que outras cousas, pero é igual, señor César, é que isto se vai facer. Si vostede e a Diputación de Ourense teñen a ben facelo. Claro, se non teñen a ben facelo e non nos mandan as brigadas, non o podremos facer. Digo claramente, se vostede vai boicotear que eso ocurra, porque senón, eso está pactado, está falado. E, ademais, levamos ali os técnicos para que viran o mesmo que vostede plantexou. Sí, non lle dé voltas, home. Si ademais eu lle vou explicar o que dixeron os técnicos, porque parece que vostede non o debeu falar con eles, xa que é o vicepresidente do Ribeiro, e que todo ten que pasar pola súa irmán, según dicen ali, pois eso non o entendo. Eu lle digo, está aquí todo, cando queira o pode ver, porque igual non o coñece. Pero, en todo caso, nós metemos esta emenda de sustitución, porque é o que nos parece xusto, e pedimos que se vote esta emenda de sustitución, sin máis, porque, ademais, xa lle decimos que estamos de acordo en todo o que vostede plantexa de necesidade. Non sei, pásenlle por aí, por favor. E digo, estamos de acordo en todo o que vostede plantexa, na necesidade. Non vayan a darlle a volta, e digan que nós decimos que non se arregle a Fontiña Mariña e todo eso. O que decimos é que non se empreguen os cartos e que se empreguen de outra maneira que é a que tiñamos nos plantexado, nada máis. Por lo tanto, home, non sei, hai que facer un pouco, ter máis de rigor nas cousas. E xa dixen antes que para min é unha falta de respeto non escoitar cando nos decimos as cousas que se fan ou que intentamos facer, digo eu, porque xa o dixemos o pleno pasado. Agora vostede dirá o que queira e eu lle contestarei se eu estou confundido, non teño ningún problema en recoñecerlo. Ora, que isto é así desde fai meses, tamén lle podemos asegurar con papeles. Grazas. Quenda de Maite Benega. Ben, eu en canto á moción que presenta o PP, pois tamén estou de acordo na mellora que se poida facer e na exposición de motivos que se fai, sin dúda alguna. Neste local social ou en calquera outro defeito, nós tamén, dentro do noso grupo, temos demandado que ese plan de obras que da Diputación, aunque non son moitos cartos, que son 48.000 euros, pero, bueno, poden ir arranxando cousiñas en todas as localidades do Concello, como ben digo. Ahora, como digo, se solicita, parece que, a ver, aquí parece que hai un grupo que dice, bueno, estes cartos non se executaron e gastanse en gastos correntes. Bueno, a veces todo é necesario, pero me parece importante que se sigan facendo eses plans de obras, porque a necesidade que teñen as localidades, todas, non falo de ningún pobo. Ahora estáse falando en particular da mellora deste acceso a Fontiña Mariña, pero vamos, pareceme que en todas as localidades son necesarias. A engádega que propón o Partido Socialista, pois tamén me parece ben, sobre todo porque se están mencionando, como dixen outro día, cousas que eu sí que tiña contempladas nos orzamentos que se poideran realizar. Estamos en novembro, case en decembro, e todavía están ningunha obra desas executadas, que polo menos eu tiña, facíame, non vou dicir ilusión, pero exactamente, non se pode, pero a min tamén me gustaría, e imagino que a todos, a vos tamén, non se pode pensar que quen está gobernando non quere que saian as cousas adiante. Supoño que quen está gobernando é quen máis quere que saian as cousas adiante. Pero os que estamos na oposición, a veces, eu agora estou sola neste grupo, tamén nos gustan que salgan as cousas ben, porque vai ben para todos, como digo, cando as cousas se fan ben, vai ben para todos, para todas as persoas do Concello, para todos os grupos. Claro que nos gusta a todos ter máis representación, estar no goberno, que é onde se poden facer cousas, pero tamén hai que respetar
moito o traballo que fan todas as persoas, tanto os do goberno como os da oposición, porque eu por ser unha creo que non é menos o traballo que ao contrario, seguramente terei que facer máis esforzo para estar máis o día, para acudir a todas as comisións, para acudir a todos os plenos e para estar en todas as reunións. Entón, por iso digo que é moi importante respetar o traballo do goberno, moi importante, de calquera goberno, de calquera, eu digo aquí, hoxe vou dicir sempre, de calquera goberno, e tamén respetar o traballo que se poida facer desde a oposición, porque todo leva o seu traballo, todos facer as mocións. Outro día dixose que algúns que viñan feitos de Madrid, a nós non nos veñen de Madrid. A veces temos unhas mocións tipo que se poden presentar en todos os concellos e sacamos algunha idea, pero tentamos facer sempre o noso traballo e sobre todo como referencia, ter referencia do noso concello, dos problemas que hai no concello e das necesidades. Entón, por iso digo que temos que poñernos as pilas todos temos que poñernos as pilas. Vale, grazas. Grazas, Maite. Quenda de Brais. O Partido Popular presentando esta moción fai imposible non aludir ao debate que vivimos aquí no pleno pasado, porque é un pouco redundar e repetir os argumentos ali expresados. Na realidad o obriga, non? O obriga. E evidentemente vou intentar usar os calificativos menos posibles, pero a veces se fai difícil. E o digo porque vou a intentar ser o máis obxectivo e posible. Primeiro, se dixo xa aquí, o Partido Popular de Ribadavia, que ten goberno na Diputación, para non personalizar o digo así, o Partido Popular, o grupo propoñente desta moción, presenta 0 euros nos orzamentos 2023. Primeiro en común, evidentemente, que non ten deputado provincial, a diferenza de todos os demais grupos que teñen deputado provincial. Coa súa modestia, fomos a Ourense e presentamos en tempo e forma unha emenda, sabendo que, ademais, o non ser deputado, evidentemente, non é obrigado, nin ten en conta. Pero presentamos as nosas enmendas. Trouxemos mocións aquí, onde si temos voz. E, evidentemente, o caso do Partido Popular de Ribadavia foi omiso. Ben, continuamos. Agora o Partido Popular, insisto, con 0 euros, que se dice rápido, mentras vemos sistemáticamente que gobernos, non vou dicir do Partido Popular, porque hai xente e hai alcaldes e hai gobernos do Partido Popular que tamén son discriminados polo voluntarismo. As cousas hai que poñerlle nome e apelidos. Incluso no Partido Popular tamén hai concellos que non son tan beneficiados como outros. E recentemente tamén temos a experiencia en Ribadavia que, a pesar de ter un alcalde do PP que tamén estaba nesa xunta de goberno, os investimentos que viñeron desa entidade para Ribadavia foron casi inexistentes, foron minúsculos. E xa non quero falar xa si nos remitimos á parroquia ou ao núcleo do que esta moción fala, que é Francelos. Entón xa podo decir que a Diputación, nese contexto, en teoría, todo favorable, como se nos pretende vender, que si César está en alcalde outra vez, aquí van a venir muchos investimentos, en 2 anos, 0 euros. O único que se fixo en Francelos é acabar unhas aceras tarde mal, a rastro, que empezara o anterior goberno do Partido Socialista. Entonces, bueno, isto é así. Estos son datos obxectivos, é dicir, a algúns lle pode gustar máis ou menos, pero que os feitos falan por si sós. Non lle podemos edulcorar dunha maneira os que sean máis propensos ao Partido Popular, ben en facelo, iso non o discuto, pero é un dato obxectivo e riguroso. Ben, e ora ven a cuestión. O Partido Popular,
igual que o fai en redes sociais, na prensa, como aquí xa se dixo, se dice e se fai aspaventos, bueno, eu creo que incluso se podría decir xa, se exageran moitas cousas. Bueno, se dixo aquí tamén, e é certo, é normal, a veces forma parte do aliciente político. Eu iso tampouco vou a poñer en cuestión porque cada grupo somos autónomos e soberanos. Pero tamén hai unha cousa que é, desde o meu punto de vista, ou desde o noso punto de vista, impepinable. E é que o portavoz do Partido Popular, que foi alcalde, sabe perfectamente que os plans provinciais neste concello, incluso no seu mandato en 2020, se destinaron a pagar un préstamo e un plan de proveedores. Entonces, a pregunta que se podría facer, ademais das que xa fixo Ignacio Gómez, que concordo, é que o portavoz do Partido Popular e o grupo do Partido Popular, para non personalizar, pretenden que o Concello de Ribadavia que nos digan a fórmula como lle vamos a pagar a proveedores, ou si queren que non deixemos de pagar a proveedores. E hai que recordar, porque me dá a sensación que o mellor non todo o pleno é consciente de isto. Estamos a falar dun préstamo no período 2012-2014 a 8 anos, que tivo 2 anos de carencia e que caduca este ano. E que en 2020 tamén se destinou a iso. En 2021 se destinou a obra do Piñeiral, sí, pero o ano anterior, bueno, pois o 2019, me dá igual, un ano ou outro. Hubo un ano onde o Partido Popular o destinou ao goberno do Partido Popular. O ratifico si non era 2019 ou 2020. Un ano o Partido Popular destinou eso a préstamos, que é o que estamos a falar. Por lo tanto, son conscientes de que este goberno está destinando o plan provincial a préstamo. Por lo tanto, pretenden engañar a cidadanía como tal que aquí non queremos facer o plan provincial, non queremos facer obra ou non queremos facer esta obra. Isto é o que hai detrás de todas estas notas de prensa e de todas estas iniciativas. Na realidade, en vez de vir aquí a falar cos diferentes grupos deste pleno, en vez de colaborar co Concello e co Goberno democrático e lexítimo para resolver os problemas de Ribadavia, en vez de aceptar as enmendas que se fan en favor de Ribadavia polos diferentes grupos, en vez de facer todo isto, veñen a crear máis rebumbio, máis distorsión e, evidentemente, a decir datos que terxiversan a realidade e o único que se pretende é esconder a súa estrategia do revanchismo de que eles pensan, e non lles vai salir ben, eles pensan de que canto pior vai a Ribadavia, mellor lles vai ir ao Partido Popular. E eu creo que se van a equivocar nesa estrategia. Poderían ter outra estrategia, facer unha oposición constructiva, facendo iniciativas e sendo reactivos e proactivos á hora das enmendas que se fai desde os diferentes grupos deste pleno e desde o goberno. Non entendo a que ven a xesticular tanto por parte das bancadas do Partido Popular, creo que estou dicindo verdades. En todo caso, na turno de réplica, vostedes poderán decir, pero que son datos obxectivos. É verdade que vostedes destinaron un ano os plans provinciais a esta débeda, é verdade que isto é unha débeda dun préstamo, por certo, da lei de Mariano Rajoy, tamén hai que decirlo, donde obrigou aos concellos a endebedarse. Ata entón, as contas máis ou menos estaban ben saneadas. E ese plan e esa lei de Rajoy obligou aos concellos de todo o Estado a endebedarse. Isto tamén é importante decirlo. E ora resulta que, evidentemente, o Partido Popular pretende que en vez de pagarlle os proveedores e acabar de pagar este préstamo, non gasto corrente, sino este préstamo que acaba, os intereses, que acaba en 2023. Entonces, bueno, evidentemente, poderíamos deixar de pagarlle as facturas e, evidentemente, dedicarnos a facer obras ou
ou a tapar facturas, como xa se fixo algunha vez. A tapar facturas, como xa se fixo algunha vez, que evidentemente non vamos a facer. En todo caso, para centrar a intención do Partido Popular, que eu creo que se ve de lonxe, nós, evidentemente, dentro desa estrategia non podemos entrar, nin vamos a aceptala, non podemos votar a favor por conseguinte, e en todo caso, unha vez máis, aproveitamos esta iniciativa para recordarlle que a débeda da Diputación con Ribadavia nesta legislatura, incluído o mandato do Partido Popular, é enorme. Estamos a falar da capital da comarca e estamos a falar solo na comarca, xa non quero falar de Irixos, de Chandresas de Queixas, de Vilariños de Conxos e outros concellos desa índole. Estamos a falar da comarca. A comarca, a capital, a que máis habitantes ten e que son todos orensanos, en teoría, polo tanto, pertencentes á Diputación, reciben moito menos que outros concellos do Partido Popular nesta comarca. E eu creo que é o momento de chamar ao Partido Popular que cambie a estrategia, que tamén lle pode resultar beneficioso nas urnas, de colaborar co Concello de Ribadavia en moitas necesidades que teñen os nosos veciños, porque na realidade non se está atacando a Ribeirón Común e a PSOE ou ao Concello, se está atacando e se está faltando aos veciños de Ribadavia. En todo caso, agardemos que isto, polo menos, se rectifique e valga para algo. Grazas. Ben, quen dá de réplica para o Partido Popular? Moi ben, moitas grazas. Ben, a verdade é que ás veces aquí nos estamos nunha posición un tanto complexa, porque dunha banda se nos dice que fagamos oposición constructiva. Traemos unha iniciativa, se aproveita a iniciativa para unha especie de ataque ou non sei se directo ou velado, xa non sei como chamarlle, porque a verdade é que hai que escoitar cada cousa ás veces que un non dá crédito. En primeiro lugar, Nacho, respecto da enmenda, eu creo que aquí o que hubo foi, quizáis erronoso, por o mellor non dar máis detalles na propia iniciativa, pero é que eu creo que aquí ven claro que falamos de mellora dos accesos e o entorno do centro social da Fontiña Mariña na Franqueirán. Eso é perfectamente complementario co que dicías ti, que son cousas diferentes. Perdón, de Francelos, disculpa. Son cousas diferentes, Unha cousa é unha rega asfáltica, que tedes solicitadas varias, como ben relataches, como dixeches no pleno anterior, tedes solicitadas varias que están pendientes de permisos sectoriais, e agora aquí tamén creo que é bo que non enganemos a ninguén, é dicir, se decía ou se facía referencia velada de que a ver si eu neste caso, porque se me apelaba a min directamente, iba a vetar que viñesen esas brigadas. A ver, todos sabemos, vostede sabe perfectamente porque foi alcalde, como funciona ese programa de cooperación, e sabe que unha vez que estén os permisos sectoriais, pois, pagando material, teñen a brigada de cooperación como calquer outro concello, e que non é unha cuestión extraordinaria, non é unha cuestión para nada extraordinaria. Entón, vostede me fala do arranxo dese acceso, que é o que dicen, o que incluíron nesa petición, expediente 2022/769, o arranxo do camiño que sube a Fontiña Mariña. Perfecto, nos estamos de acordo, pedimoslle que metan a enmenda como emenda de engádega, de adición, porque é complementario que nos pedimos. Nos cando falamos de arranxo dos accesos e o entorno, nos referimos ao que na propia, digamos, planta do inmoble, o acceso por ese penedo, que aí non van a facer unha rega asfáltica, entendo eu, porque non van a botar a rega asfáltica por encima do penedo. Eu refírome a decentar eso, a condicionar o entorno exterior, a eso é o que nos referimos con esta obra. Mellorar, claro, home, é unha proposta nosa, nós sabemos o que nos estamos referindo. Claro, a ver, é que xa solo faltaría, entón, a nosa proposta é esa, por iso digo que é perfectamente complementaria. Eu agora mesmo nos dice que poñamos isto como engádega a moción e firmo debaixo, sin ningún problema, porque non falamos, xa digo, non falábamos, eu creo, podo asumir o mellor que sexa un erronoso por non ser máis explícitos na redacción da moción, pero, home, evidentemente nos entendemos que o que hai que facer, que vostede sabe tamén como funciona o plan provincial, son 51.000 euros, 48.000 para execución material de obra e 3.000 para a redacción de proxecto. Habitualmente o que se fai é, se lle envía a Deputación, queremos levar a cabo esta obra,
Automáticamente envían técnicos para a redacción do proxecto, elaborase o proxecto e posteriormente execútase, licítase e execútase a obra. Mire, no Concello de Ribadavia, gobernando o Partido Popular, fixéronse dúas actuacións con cargo ao Plan Provincial de Obras. Unha delas, Plan Provincial do ano 2019, arranxo do entorno da Arquetiña, na Franqueirán. A segunda, ano 2020, Beiras Rúas da Rúa Piñeiral. E, efectivamente, no ano 2021, que solicitouse a finais do 20, no ano 21, se dedicou, e esa solicitud foi do goberno do Partido Popular, se dedicou a gasto corrente o Plan Provincial de Obras. Pero non se dedicou a gasto corrente por razón de saldar débeda nin pagar a proveedores. E aquí está o interventor que o pode decir claramente. Dedicouse a gasto corrente porque había unha necesidade engadida de unha adquisición de material por unha circunstancia que todos sabíamos no momento no que estábamos, debido a unha pandemia que conlevou que o Concello tiña uns gastos extraordinarios que nos recomendaron, en ese caso concreto, dedicar o Plan Provincial a gasto corrente. Foi a única vez que, estando no goberno o Partido Popular de Ribadavia, neses 20 meses, se dedicou o Plan Provincial ou se pediu a Deputación que ese Plan Provincial ingresase os cartos. Ese contexto cambiou. Xa non estamos no contexto de pandemia. Non estamos e xa digo, pode ratificar o interventor, e aquí non nos estamos inventando nada, Xa non estamos nese contexto de pandemia, por iso nos entendemos que agora é momento de volver a facer obra. E como entendemos que é momento de volver a facer obra, a nosa proposta é esta. E eu creo que iso é ser constructivo. Nós non vimos aquí con intención de enfrontarnos con ninguén. Eu creo que en ningunha das nosas intervencións se lle falta o respeto a ninguén, nin se lle poñen calificativos ao traballo de ninguén. Nos estamos aquí traballando modestamente, como nos entendemos que debemos facer, para beneficiar aos nosos veciños e as nosas veciñas e para actuar tamén como altavoz neste pleno das súas demandas. Porque, home, está moi ben decir, como se nos decía antes, que non somos constructivos, que podíamos vir a falar co goberno e traer as propostas. Oiga, nós estamos na oposición e traemos as propostas ao pleno. Cal é o vehículo que temos para facernos escoitar? Pois traer unha moción ao pleno, traemos unha proposta en tono constructivo. Eu creo que aquí, en toda a páxina, non van a topar ningunha mala palabra cara ao goberno. O único que estamos dicindo é que queremos levar a cabo unha actuación. E esa actuación é o arranxo do entorno e os accesos á Fontiña Mariña. Entón, eu creo que todo o demais sobre o que pivotaron as súas intervencións, está moi ben, pero non ten nada que ver co que nos pedimos. E eu entendo que poidan querer utilizar o pleno pois para atacarnos, para cuestión personal, decir que se a Diputación é malísima, que eu son malísimo, que todos somos malísimos, pero mire, nós aquí o que vimos a pedirlle ao goberno de Ribadavia, que son vostedes, xa non somos nós, pedimoslle ao goberno de Ribadavia que lle pida a Deputación que se mete esta obra no Plan Provincial. Están de acordo? Estupendo. Mandan a petición, métese e execútase a obra. Non están de acordo? Pois, bueno, están tamén na súa legitimidade porque son goberno e teñen a potestade de acción de goberno. Pero nós, como oposición, temos a potestade de impulso a acción do goberno e por eso traemos estas iniciativas. Xa digo, é moi sinxelo. Estase de acordo? Estupendo. Non se está de acordo? Pois tamén teñen legitimidade para non estar de acordo e dicir, pois mire, non entendemos que pola razón que sexa non é prioritario facer esta obra ou pola razón que sexa, dentro da nosa acción de goberno entendemos que pode ser máis útil dedicar o Plan Provincial a gasto corrente, pois vale, perfecto, é a súa posición lexítima. Pero, oiga, deixenos facer tamén o noso traballo. Eu creo que nos estamos aquí para eso. E xa digo, bastante constructivos somos, e xa con isto remato. Está moi ben decir que non se ven aquí, que podíamos falar co goberno, que tal. Mire, nós estamos esperando por a chamada do goberno moitas veces para ir a falar aquí. E voulle poñer un exemplo. Outro día, convocan un pleno extraordinario. Eu creo recordar que no tempo no que este grupo gobernou, e eu personalmente fun alcalde, nunca se convocou un pleno sin consultar cos grupos da oposición. Nunca se convocou un pleno extraordinario sin previamente consensuar día e hora cos grupos da oposición. Eu personalmente chamaba ou contactaba cos portavoces da oposición e planteaba, estupendo, non hai ningún problema, pois non, desta vez non, decidiron convocar un pleno, vale, perfecto, pois oye, teñen legitimidade para facelo, pareceme moi ben, pero non nos digan que nos non vimos aquí a dialogar con vostedes, oiga, é que moitas veces é tan sinxelo
como coller o teléfono, que nos conocemos todos, levantar o teléfono, chamar e dicir César, Mariluz, Miguel, Joli, Clara, podedes achegarvos aquí que queremos plantearvos isto no que estamos pensando, queremos levar a cabo esta actuación e nos gustaría contar co vosso apoio. Oiga, eso é acción de goberno, Eso é acción de goberno e nós encantados. E dígolle máis, probablemente con esa actitude teñamos moitísimos acordos, como de feito estamos tendo casi sempre neste pleno, moitísimos acordos, porque generalmente, independientemente das palabras grosas que vostedes moitas veces nos dedican, aquí a final acabase adoptando casi todos os acordos por unanimidade. Pero bueno, xa digo, eu entendo a legitimidade da súa acción de goberno, pero, oigan, tamén respeten que nos traigamos iniciativas, planteemos as nosas propostas e trátenas como tal, como propostas constructivas e en positivo para mellorar a vida dos nosos veciños e vecinas. Moitas grazas. César, eu che quero comentar que en relación ao que dices de que nunca se comentou con pleno extraordinario sin fazer composición, eu non me teño que justificar nin botar balóns fora aos funcionarios, nin moito menos. Sí, bueno, pero che comento por alusións. Se fixo este pleno extraordinario por cuestión de tempo, de prazos, co tema do crédito que tiñamos pendiente, e como había unha reunión do padroado, se entendía que ibades asistir. Entonces, bueno, foi desa maneira, eu non teño que botar balóns fora nin justificarme, pero foi así. E sí, e quizáis foi un erro pois non comentalo antes, sí, pero foi a diligencia e cuestión de prazos que nos urxía pois levala en tempo, vale? Continuamos co punto da moción. Ou votamos ou queredes pechaches ti? Maite, ¿no? Brais? Ben, os discursos están moi ben, pero os feitos, nos remitimos aos feitos, evidentemente. E me explico, Porque hoxe o Partido Popular, sin personalizar, o Partido Popular trae unha moción no pleno de novembro de Ribadavia e pide que o Plan Provincial de Obras da Diputación se destine á Fontiña Mariña. Pero que no pleno de outubro, fai un mes, e está na acta, o Partido Popular, en nome do seu portavoz, cando se debatiu de renovar a pista deportiva, do pabellón do Consello, está na acta, insisto, se dice incluso que os plans provinciais poderíanse facer esa pista. Entonces, vostede aclárese, que quere facer vostede nos plans provinciais de 2023? Que é o que quere facer? Que o Concello aporte a súa parte da pista deportiva ou que faga o da Fontiña Mariña? Isto en primer lugar. En segundo lugar, vostede, cando foi alcalde e pudo decidir os plans provinciais, o que fixo é o que fixo. Non destinou nin a Fontiña Mariña, nin ao pabellón do Consello. Nin a unha, nin a outra. Non, é así. Iso son feitos. E ora nos dice ao noso goberno que temos que facer. Fixero vostede. Pero é máis, é que vostede tamén pudo facer os famosos convenios a dedo da Diputación Provincial con moitos concellos, incluso sendo alcalde. Non nos remitamos ao plan de obras. Por certo, este concello ten plan de obras. E nese plan de obras, por certo, entre outras cousas, se solicitou a comezos de ano que a Deputación axudara e participara na Rúa da Veronza, entre outras cousas. E este concello vai a ter que facer unilateralmente, sin axuda da Diputación. O plan de obras existe, pero sin participación da Diputación, que son matices. E non será porque non presentamos proxectos, porque presentamos para Portanova, para o Pabillón, para a Groba, para Sanín, para nova captación. Presentamos por edificio do Matadeiro, no barrio de San Francisco. Presentamos proxectos. Iso é acción de goberno, Iso é acción de goberno. Que nos gustaría, porque
porque a mí me da igual que nos insulten nas redes sociais e digan mentiras nas notas de prensa, ou dobles mentiras, ou verdades a medias que son dobles mentiras. A nós eso nos dá igual. A nós o que nos gustaría é que, evidentemente, non se vetara os intereses e non fose fora na estrategia contra os intereses dos veciños de Ribadavia. A min o que faga está moi ben para un discurso e esta dialéctica do victimismo, pero eu aí xa non entro. A min creo que en político importante son os feitos. As palabras, evidentemente, tamén están ben e son técnica de dialéctica, pero o importante son os feitos. E os feitos falan por sí sós. Se pode edulcorar, se pode decir o que non entendo a reacción de xesticular e a sentir. Creo que estou sendo respetuoso cando vostedes falan, non xesticulo nin asinto. Bueno, evidentemente, despois entramos no victimismo, pero vostedes sempre están así, igual que están nas redes sociais. Aquí, como temos a oportunidade de defendernos e de argumentar e de darlle a contrarréplica, vostedes aquí veñen moi mansos e moi educados. Pero cando non a temos, que é nas redes sociais e nas notas de prensa, vostedes se pasan 3 pueblos con este goberno. E mesmo utilizan perfiles falsos anónimos, porque ni de valentía vostedes tampouco deben saber moito, e entran no personal, en ataques persoais. Cousa que eu, por ahora, ainda non fixen. E tamén teño capacidade de facelo, pero nunca vou a facer, non vai na miña ética non facelo, Eu o que teña que dicir o digo aquí, en pleno, aos veciños diante e a vostedes á cara. Vale? Entonces, bueno, isto de victimizarse está moi ben, pero é que os feitos falan por si sós. Os feitos falan por si sós. Entonces, desde o noso punto de vista, esta moción peca diso. E, polo tanto, non vamos a poder votar a favor. Nos gustaría que cambiara a actitude, justamente. Sen máis, moitas gracias. Grazas, Brais. Quenda de Nacho. Sí, a ver, si vostedes mesmos poñen a excusa de que quizás non está ben redactada a moción ou quizás non está ben explicada, o dixo el, non sei porque, non sei, é que non se pode dicir nada. Despois decides que vos falta, non sei que, eu non faltei a ninguén, digo, se vostedes mesmos decides que non está ben explicada, eu compraría o argumento. Pero eu, ata o momento, ainda con gafas pola edade, teño que ler. E como leo o que vostedes presentan, non o que me digan. Entón, vostedes aquí dicen, moción do Grupo Municipal do Partido Popular solicitando a realización da obra dos accesos en torno do Centro Social da Fontiña Mariña en Francelos con cargo ao Plan Provincial de Obras da Diputación. Vale. Joder, pero si me deixades falar, eu explícome. Vale, ten o turno de palabra o voceiro do Partido Socialista. Eu, se queredes, explico. E se non, pois xa vai vosa, e ao mellor poñedes e publicades nesas que tendes esas vacas e esas cousas que decides así burradas, e xa está, porque non sei, é que non se poden explicar. Sí, home, sí, todos sabemos quenes somos, home. Entón, os insultos, aí sí que hai insultos, por certo, aí sí que hai insultos, ben insultos e ben faltas de respeto, a cuestións ademais personais. Pero bueno, independentemente deso, claro que é un acceso, pero se xo se dixen eu, pero é que nós pedimos ese acceso, é que é a emenda que traemos aquí, o acceso que hai para chegar á Fontina Mariña é o que pedimos que se arranxe, é o que traemos. Non, Miguel, non lle des a cabeza. Si vostedes o que se desprende da moción é que queren que, ademais o dicen, que o avellantamento vai asociado a veces, como se non superamos, as maiores dificultades na mobilidade das persoas, podemos concluir cun centro social cos problemas de accesibilidade. Se o que queren, se o vou explicar eu, se o que queren é dicir que o que hai que facer é accesibilidade cunha rampa e todo o demais, que é o que se... Pero, a ver, podo falar ou non podo falar? É que, Dios mío, é que, non sei, pero contestádeme a vos, non hai accesibilidade no centro da Fontiña Mariña.
A mellor desconocedes, non sei se o coñece alguén, porque os centros sociais, cando digo que é unha falta de respeto, é unha falta de respeto aos que estábamos aquí e os que traballaron nesa situación, A Fontiña Mariña ten unha accesibilidade donde marcaron os técnicos onde se tiña que acometer. E non no Penedo ese que vos estades plantexando. E que estades dicindo unha barbaridade de semejante tamaño que é imposible debatir con vos. A accesibilidade se plantexou pola parte traseira, que se non o sabedes, vos lo digo eu, hai unha rampa de accesibilidade como se plantexou en San Cristóbal e como se plantexou noutros sitios que fixo este goberno. Non este, pero outros gobernos que había aquí. E nomeadamente algún concelleiro que, por desgracia, hoxe non está, que plantexou esa necesidade. Vale? Entón, cando un se pon así, porque é unha falta de respeto. Entón, decide. Non, é que trasladarlle a xente que non hai accesibilidade é unha falta de respeto. Se me decides que queredes facer un barreno e chimpar ese Penedo non sei que, entón canto vale? Os 50.000 euros, estades de coña. E vos sodes vos gobernantes. Estades de coña. Subides ondas técnicas e que vos lo expliquen. Porque no seu momento, César, no seu momento, e falo de memoria, ao mellor esa obra xa costou tanto como que estades plantexando vos. E ao mellor fai máis de 15 anos. Esa sencilla obra que hai aí na parte traseira. E que estades dicindo cada cousa que non se pode vir aquí con ocurrencias. Entón, claro que vos explicachedes mal. Ou que quixechedes trasladar a xente unha cousa que, non sei, algún lle plantexaron esta necesidade, sobre todo os que son desde Francelos. Porque a min nunca me volveron a plantexar esta necesidade os que poden acceder pola parte traseira. E que precisamente antes non se podía acceder. Si, é verdade. E non podían acceder as persoas en cadeiras, non podían acceder as persoas con pouca mobilidade, etc. Home, ora, se queremos facer unha cousa ou queremos, pois plantexamos o centro social noutro lugar. Si, entón, sexamos serios. E o que digo é, esta obra, tal como vos traedes aquí, o que traedes, o enunciado, e o que estuvechedes vendendo nas redes sociais e na prensa, por certo, na prensa sí que é o que decía Brais, na prensa nos dedicades críticas como vos dá a gana, que non queremos invertir e non sei que, iso confundirá a xente, César. E ti non o debes facer. É o que digo eu, porque ti estás trasladando a xente que nós non queremos invertir o plan provincial nunha necesidade que teñen. Falso. Primeiro, porque as necesidades son outras e máis importantes que esa rampa de accesibilidade, porque xa existe, e eu defendo que xa existe, e non se pode decir o contrario, e outra, que se van facer os accesos como ti plantexas. Entón, nós con esta emenda vamos a decir que sí queremos que se arranxen os accesos, que a min foi o que me plantexou a xente, e supoño que aquí a moita xente dos que estamos aquí corporativos tamén, que os accesos que hai, a estrada que hai, que está en malas condicións. Igual, por certo, que está, mira, se en Francelos decimos que hai que arranxar algo, accesos, pois mira, a mí me plantexan máis os veciños o acceso do colexio, e non sei se os compañeros que están aquí tamén, que iso que estades plantexando vos. Se vamos por ese camiño. Si, o acceso ao colexio, si, ao mellor vostede non o sabe, pero a mí me plantexan. Entón, hai moitas necesidades, claro que sí, pero non se pode xogar con cousas que non son certas, home. Entón, mire, e remato, non se pode decir, aínda encima, que non queremos plantexar o plan de obras porque non queremos invertir, que depois hai unha distorsión nas cuestións. Nós temos un plan de obras que podemos facer nós, que é municipal, e temos o plan de obras da Diputación que realmente é o que é. Xo dixen antes, non descalifico as persoas, descalifico as institucións que fan eso cos cartos públicos. E digo, home, nós claro que plantexamos facer obras, o que pasa que ao mellor non as queremos facer co plan provincial, e as destinamos a gasto corriente por unha sencilla razón. Se o gasto corriente despois queda paliado en parte con ese gasto, podemos destinar a mesma parte a facer as obras porque nós consideramos que as podemos facer dentro do Concello, as facemos. E iso significa, ao mellor, optimizar máis os cartos, sinxelamente, porque o que non estamos de acordo é que a Diputación nos marque a quen lle adxudica as obras, como as fai e o que fai. Porque as últimas obras, precisamente, que fixo vostede co plan provincial, non é que fora... Quizás é a obra
Bueno, non vou a calificala, a obra do Piñeiral. Non a vou a calificar, vale? Entón, home, os cartos se teñen que emplear ben. E nós, xa yo digo, non sei se ve, ao mellor non veo a xunta de... non a viu, porque ao mellor non está publicada, eso estaba o consultando, pero non sei, na última xunta de goberno nos acabamos de adxudicar unha obra por parte do Concello que vai a cometer o Concello, que vostede, por certo, foi a primeira que vendeu na legislatura, que foi o asfaltado da Veronza, bueno, o arranxo, xa non sei, porque vostede xoga as palabras, a mellor ahora me dice que eu digo unha cousa distinta, pero vostede foi a fotografiarse co presidente da Diputación a dicirnos que iba a facer esa obra. Foise de aquí 2 anos casi despois e non a fixo, e dixo que era culpa da Confederación. Pois nós, se todo vai ben, faremos ese asfaltado, acabamos de adxudicar, e o acaba de facer o Concello. Por qué? Porque a mellor eses cartos os pode destinar dos recursos propios. Coller unhos cartos e facelo con recursos propios, nada máis, e lle sale máis barato. Mire vostede, porque acabamos de adxudicala por, non sei, non recordo ben, pero 27.000 euros. E vostedes presentaban 80.000. Bueno, cada un ten a súa forma de traballar, non digo nin que mellor nin que peor, pero os números están aí. Entón, o que está claro é que adxudicamos algunha outra anteriormente, como a recuperación de... que vostedes, por certo, criticaban aquí sistemáticamente cando non éramos nin siquiera capaces de acordar ca familia, porque tiña, bueno, uns problemas que, evidentemente, cando son familiares non nos vamos a meter, pero a Plaza de García Boente, que sempre era crítica recurrente aquí, pois nós acabamos de adxudicar que se vai a facer un arranxo e se vai a decentar. Non vamos a facer tamén con recursos propios. E son recursos que salen de sacar do Concello. Por qué? Porque podemos facer se metemos os cartos noutros. Ahora, non fagamos trampas, Insisto, nós presentamos a moción de sustitución porque entendemos que se ten que facer esta obra tal como se plantexou dende un inicio. Esa é a obra que nós entendemos que o Partido Popular quería traer. Si realmente, e xa o digo así de claro, si realmente o Partido Popular quere plantexar técnicamente e ve que é viable técnicamente facer unha rampa de accesibilidade, outra accesibilidade distinta, que traiga outra moción, que traiga unha moción ben redactada e ben explicitada e ben documentada por os técnicos para que se poida realizar, e nós xa veremos o que podemos aprobar, ou non, pero tráigana e o veremos. Ahora, con esta redacción e esta moción non o podemos plantexar, porque aquí, dende logo, vostedes non falan deso para nada, non falan de... Home, leo os acordos, Leo os acordos e sigue dicindo obra de mellora dos accesos en torno do centro social, nada máis. Se plantexan outra cousa distinta, nós debatiremos sobre ela. Outra vez aquí, con argumentos técnicos que avalen o que vostedes defenden, ou non. Pero o que vostedes plantexan, nós o temos claro como se ten que facer, e por eso presentamos esta moción de sustitución. Ademais, lle pedimos aos grupos que avalen, porque isto se vai realizar. Unha última cousa. Tamén, pero isto vai máis destinado a Maite. Claro que temos ganas de facer as cousas. Evidentemente, e tamén vai a por diante unha. Se non se fan este tipo de obras, estas que plantexamos, é porque estamos pendientes de que os planes sectoriales que os permisos sectoriales nos den para este tipo de cuestión. Que hai algunhas que eu particularmente estou en desacordo que teña que ser así, que teñan que ter eses permisos. Pero bueno, hai que respetar a normativa. Entón, cando iso aconteza, pois, se nos dan os permisos e a Diputación non dixen quer foras a vetar. O que dixen é, se ti non as vetas, evidentemente, porque eres o que das a orden, claro, eu digo, se ti non as vetas, bueno, César, deso tampouco vou a falar, non digo por parte túa, pero non digamos como se reparten as cousas. Eu estou encima tamén, Non, eu non dixen eso. Escoita, eu non dixen eso. César, eu non dixen eso. Eu só dixen o que dixen. Eu volvo a repetir. Se ti non as vetas e autorizas que veñan, que iso é o que lle quero decir a Maite, as cousas son moi sinxelas. Se chegan os permisos, hai que decilo tamén. Esta obra se fará antes, os accesos se farán antes desta maneira, se a Diputación quere, que unha obra provincial do plan provincial. Porque as obras do plan provincial, ao mellor a estas alturas, aínda están sin executar.
de ano. Por lo tanto, eu creo que, se queremos facer as cousas e facelas ben, eu creo que aquí non hai máis debate. Eu respeto as propostas que tai cada grupo, pero esta non a podía respetar no sentido de que para nós xa está ejecutada a petición. Por lo tanto, a petición e a forma de facela nós entendemos que é esta. Nada máis. Ben, quenda de pecho ahora sí do Partido Popular, nos comentan se aceptan ou non a moción de sustitución. Vale. Ben, no, a de sustitución evidentemente non, porque sería tirar a nosa proposta. Nos planteamos que si se puña como engádega, pois que aceptábamos, por suposto que sí, que se engadira ese como punto terceiro, pero se queren sustituir e eliminar os puntos que propoñemos nós, non podemos estar de acordo, lóxicamente. Entón, entendo que si é unha de sustitución, haberá que votar a emenda, e se aproban a emenda, pois sustitúese o texto, pero nós, evidentemente, unha emenda de sustitución non a podemos aceptar, xa digo, porque ademais entendemos que é complementaria e que se podía plantear como unha emenda de engádega. Gracias. Ben, pois sometemos a votación a emenda. Votos a prol da emenda. Maite, que espera que ten unha dúda. Eu estou de acordo na engádega, como decides vos, pero non que se sustituya toda a moción que les presentan. Entón, eu estou de acordo coa engádega que queredes facer, pero non... igual non entendí. Vamos a ver. É que nós, non sei, non me expliquei ben. Nós non temos ningún problema en que toda a moción do Partido Popular se recolla, porque volvo a decir, nós concordamos no espírito da moción do acceso, creo que como estamos falando todos. Pero, se o Partido Popular acepta a emenda, sea de sustitución ou sea do que sexa, está aceptando o que nos decimos de como se teñen que arranxar os accesos. Ahora, o Partido Popular en ningún momento plantexa aquí, porque se fala, como eles acaban de decir, non como ven na moción, acaban de decir que se queren plantexar unha rampa de acceso e todo o demais, nós eso non o vemos nin na moción, non o podemos compartir. Outra cousa é o que pense. Por eso decimos, nós os accesos plantexámolos arranxar con esta emenda e esta maneira. Se queren traer unha outra moción que plantexe unha accesibilidade con outra rampa e todo o demais, que o plantexen dunha maneira máis acorde co que nós entendemos, e o discutiremos. Pero nós, por eso entendemos que é de sustitución, porque non podemos compartir neste momento algo que nin ven na moción, nin ao mellor entendemos que se ten que realizar aí, porque non, ao mellor técnicamente non é viable. Vale, esa é a nosa posición. E creo que é suficientemente correcta. Ben aclarada a explicación, votamos entón a emenda de sustitución. Vale, votos a prol, votos en contra, abstencións. Ben, rexeitada. Entonces votamos a moción. Votos a prol, votos en contra, abstencións. Nos fixamos o lío tamén. Nos temos que... Votamos a moción, vale. Votamos... A emenda ficou rexeitada, vale, a votación. Votamos a moción do Partido Popular. Votos a prol, votos en contra, arriba, abstencións. Vale. Queda aprobada, sí. Vale. Pasamos ao punto número 7, mocións de urxencia. Ten unha Ribeiro en común. Ben? Explícala ti directamente, Brais. Non enviastes aos grupos? Non? Pensei que se enviaron. Non, eu mandei na... Non, eu non a trouxo, sei na de memoria.
aclaro primeiro a urxencia, se mo permitides, e en segundo lugar aclaro que esta moción foi registrada, aí está a copia, registrada o martes. Por lo tanto, por conseguinte, pensei que todas as mocións normalmente a pleno, ao ser registradas, se mandan polos xestiones e se mandan aos portavoces. Isto é o que eu pensei, por eso non yo mandei a ningún grupo. En todo caso, a urxencia basicamente é porque justamente o xoves, o día das comisións, hubo un problema nas citas, hubo un problema de días, evidentemente para o venres non había citas, os xoves ás 9 da mañán, e evidentemente a partir de aí se inicia un diálogo con diferentes pais e nais por parte deste grupo e tamén con profesionais médicos, donde nos preguntamos que é o que pasa para que algo tan importante como é a saúde dun neno ou dunha nena non nos dean cita o día seguinte. A resposta evidentemente que non había aglomeración de citas e a partir de aí unha serie de eivas que se detectan no servicio por parte deste grupo da suficiente gravidade como para traer aquí a pleno e registrala o día que a fixemos, que foi o propio martes, que fai 3 días, o día 22. Esta é a cuestión da urxencia. Pensei que había que votar a urxencia. Si, votamos a urxencia. Claro, Votos a prol. Ben, continúas entón coa exposición. Ben, moitas grazas. Basicamente o que pedimos é que se reforce un servicio para nós básico para Ribadavia, pero tamén para a comarca do Ribeiro. Hai que recordar que este servicio non afecta só aos nenos de Ribadavia, sino a de toda a comarca, que no PAC do Ribeiro ten aquí a súa médico pediatra, as súas médicas pediatras, e o que pedimos é que se reforce a xornada ao 100% as dúas médicos pediatras, que ademais, algo que parece increíble, porque eu recordo perfectamente cando isto non acontecía, que se sustitúan, se cubran as baixas, as vacacións e os días libres de todos os profesionais médicos, dos profesionais sanitarios do noso centro de saúde. Parece increíble porque non fai tanto, isto era o normal. Eu me lembro ir ao médico e se estaba de vacacións había un sustituto. Agora evidentemente o compañeiro, xa da especialidade que sea, xa de familia, pediatra ou o que sea, é quen fai a sustitución. O que sucede é que se lle aglomeran e se satura o servicio. Consideramos que isto polo menos non debería proceder, pero no caso de nenos e médico pediatra debería acontecer aínda menos. E ademais tamén pedimos que os Sergas, a área sanitaria dos Sergas de Ourense e os Sergas dos servicios centrais da Xunta estuda a posibilidade, xa que somos un PAC comarcal, xa que non todo o mundo pode acceder e ir a Ourense nunha urxencia, que é onde estaría o servicio de urxencias, evidentemente polas tardes e sobre todo fin de semana e festivos, pois houbera a posibilidade de un médico, unha médica de guardia coa especialidade de pediatría, porque evidentemente é algo moi específico e desde logo que creemos que é crucial. E non só é crucial para a saúde e para a vida na realidade nas casas do que máis se quere, sino que ademais tamén é un servicio básico para asentar poboación e para que evidentemente Ribadavia e o Ribeiro unha vez máis non nos recorten servicios importantes como xa ten acontecido aquí neste centro de saúde, por certo, e evidentemente tamén nos colexios, onde recurrentemente a Xunta pois fai recortes no noso municipio e na nosa comarca. Creemos que é unha moción xusta, por lo tanto pedimos que se traslade esta acordo, esta petición en nome do pobo de Ribadavia a través do Concello a Xunta e os Sergas. Grazas. Grazas, Brais. Quenda de Maite Benegá.
Ben, bueno, eu non mentía cando decía que non tiña moción, porque non a tiña, pero sí que tiven conta dela a través da prensa, vale? Claro, mandouse a prensa e claro, eu xa, no, o primeiro que pensei, eu, bueno, menos mal que nos enteramos por a prensa, foi o primeiro que pensei, pero bueno, se non se nos enviou, tampouco vamos a polemizar por estas cousas. O que quería dicir é que antes non fixen a miña segunda quenda de intervención, pero bueno, o que pode dar unha moción do PP, Menos mal que presentaste solo unha, que se chegades a presentar máis, porque o que pode dar, o que pode dar. Entón, esta moción, exposición de motivos perfectamente, e o que se pide tamén me parece xusto. Sempre que se trouxo aquí algo relacionado con servizos do noso PAC, sempre se apoiou por parte de todos os grupos, no momento que se quixo quitar ou que se quitou algunha temporada o psicólogo, e agora co pediatra, pois, eu non sei como está funcionando realmente, porque claro, cando non tes fillos en idade de pediatría, pois enteraste menos, pero sei que agora, como se di aquí, que hai un pediatra a tempo completo e outro que ven uns días, non sei se realmente é suficiente para cumplir a demanda que ten o servicio de pediatría de Ribadavia, que nos tempos en que eu, por lo menos, fixen uso del, sempre funcionou bastante ben. Non sei se realmente, pero bueno, ao ser un PAC comarcal, como se di, supoño que a demanda é maior. Agora tamén se está, creo que coa vacinación dos nenos para a gripe, por o que tamén a saturación e as colas serán máis grandes. E non se nos pode esquecer que a sanidade está tamén en pé en casi todos aquí, en casi todos os sitios. De feito, houve manifestacións, houve folgas, tanto de médicos como de enfermeiras. Creo que en Pontevedra incluso ahora xa están en pé de guerra coa sanidade. Pareceme xustísimo as reivindicacións, porque son tamén un servicio fundamental e imprescindible, porque sin eles, madre mía, que sería de nosa saúde. Por iso eu creo que é moi necesario que eles reivindiquen e que nos apoyemos tamén a este tipo de cousas. En canto a que poida haber un reforzo os fins de semana, sí que é verdade que calquera médico que está de garda no ambulatorio, se levas un neno, xo atenden, pero calquera problema que eles poidan interceptar, que poida ser maior, o derivan a Ourense, como pode ser tamén cunha persoa maior. Que poidera haber un especialista? Por suposto. O noso punto de vista é sempre o que decimos é que nunca a peor. Sempre que nos quedemos como estamos ou que intentemos mellorar. En este sentido tamén. Grazas. Grazas, Maite. Quenda de Nacho. Bueno, nós non entramos a nós se nos facilitou a moción, non entendemos se houve un erro ou non, tampouco creo que eso sexa ahora o problema. O problema é se realmente pero estaba dicindo que non é cuestión de quen tuvera error, digo que a veces as cuestións, cando somos o suficientemente adultos para entender cando son necesarias e urxentes e cando non. Despois, se hai algún erro por parte de calquera ao enviálo, pois eso non é un problema. Entón, eso é o que quería decir. Digo que nós é que isto é tan recurrente no Centro de Saúde de Ribadavia, pasa que hai unha diferencia. Maite, eu canto dá unha moción do PP? Pois eu nin che conto as que daban cando eu era alcalde. As que traía o BNG tamén, sabes? Votaba aquí horas e horas, aguantando a todos, e ademais con bastante, moito peor tono que este. Entón, incluído xa digo o BNG.
non é unha cuestión nova. E digo con respecto a esta moción que porque tamén era culpa miña, que me acordo perfectamente que a culpa de que nos quitaran pediatras, nos quitaran ginecólogos, nos quitaran tal, acababa sendo culpa do alcalde, e incluso non recordara ben as mocións que nas traía, pero era culpa do alcalde, eso o recordo perfectamente, ahora nin siquiera se dice isto, pero hai unha realidade, que o Partido Popular é que ten as competencias en sanidade nesta comunidade, entón eu creo que como é tan recurrente, pois nós vamos votar a favor, pero porque xa o temos reclamado en tantas ocasións, non isto. Pero tamén hai que facer unha pequena reflexión á sociedade, porque a veces somos representantes deles. Nós puxemos de manifesto aquí, sendo goberno, bueno, recordo de parar hasta con miles de firmas, e de presentalas na Consellería, fai moitos anos, parar que nos quitaran unha enfermeira. O recordo perfectamente, co alcalde que naquele momento era Marcos Blanco, e presentala ali, co goberno do Partido Popular tamén na Xunta, como casi sempre. Recordo que non nos quitaran unha das ambulancias que había, o recordo perfectamente. Pero recordo tamén como se acabou quitando o servicio que levaba moito tempo de xinecoloxía e se acabou laminando. A sociedade tiña que haber respondido de outra maneira tamén. E con isto creo que tamén. Non digo pero cando facemos un chamamento aos grupos políticos, pois debemos darlle a entender que unha pintura, un acceso novo, uns baños novos que se venderon como unha maravilla, que levábamos nós solicitado, por certo, moitísimas veces, e que ademais trouxemos ali aos técnicos para que o fixeran, se vendeu como se fora a panacea. E a panacea era que había que facer un centro de saúde como se nos exigía a nós. Un centro de saúde novo, un centro de saúde ben dotado. É un centro de saúde que, ademais deso, teña servicios. E esa é a realidade que nós pedimos dende sempre. E a seguimos mantendo. E aproveito a cuestión para decir unha obviedade, pero non por eso vai a deixar de... O gallá non pase, pero non vai a deixar de ser menos certa. Despois, a ver se sempre o que dice aquí as cousas é o culpable de todo o que pasa neste pobo. Nestes días estamos vendo, porque aquí como somos de extremos, como os ríos volven a estar cheos. Estamos vendo como xa tuvemos que cortar algúns dos accesos do paseo. A onde vou con isto? O gallá non pase nada e non chegamos a ter inundacións este ano fortes. Digo, porque ao mellor os accesos do centro de saúde se ven afectados. Entón aí veremos se a necesidade real de ter un centro de saúde donde se ten e volver a pelexar por o que estuvemos pelexando 20 anos é verdade ou non é verdade. Xa digo, o gallá non ocorre. Algún día vai ocurrir. Entón despois pasará como da auga. O mellor o alcalde ou a alcaldesa que lle toque será culpable deso tamén. Cando levamos reclamado 20 anos un centro de saúde, como levábamos reclamado 20 anos unha nova captación. E despois son culpables os que están aquí. Entón, centrando o tiro, nós estamos de acordo no servicio de ter máis pediatras, estamos de acordo no servicio de ter enfermeiras cando chegas ali, que todos vamos ali moitas veces, e moitas veces como salga un médico e unha enfermeira, por non sei que razón, ao mellor porque non será coberto algunha vez, pois tens que esperar unha hora ou 2 horas a que veña un médico. Lóxicamente se está cubrindo un domicilio porque ao mellor non está o segundo, porque non o dan coberto por cá. Iso tamén se podía poñer nesta moción. Se podían poñer moitas outras cousas. Pero, bueno, eu creo que o tema é que todos, xa dixen antes, somos adultos, sabemos o que pasa ca sanidade, por lo tanto, para nós, dá igual quen intente mellorala, o importante é que se mellore, porque o Centro de Saúde de Ribadavia, dende logo, non está cumprindo o que nós entendemos que ten que cumprir, que é a atención primaria para evitar que se colapsen as urxencias e todo o demais. Pola nosa parte, non, nada máis, entendemos que ten que ser así. Ben, quenda de César, Partido Popular. Moitas grazas. O noso voto vai a ser favorable á moción. Gracias.
Vale, vamos a someter a votación, pero quería comentar algo. Que, bueno, que é algo que está comentando, que se comentou xa tamén Nacho, que é algo que levamos sufrindo durante moitos anos, o recorte de persoal, que xa desde o Grupo Socialista reclamamos unha enfermeira do PAC cando había dúas, se recolleron firmas como ben dixo, reclamamos tamén o psicólogo, odontólogo, ginecólogo, pediatra, traballadora social que estaba, bueno, collía vacacións e logo se xubilaba, loitamos porque se cubriran estas prazas, porque houvese tamén administrativo no centro de orientación familiar, que é o que dar citas para o psicólogo. Estamos na peor época do ano, con gripe SARS, con brotes de bronquiolitis, COVID, bronquitis, analíticas retrasadas, tratamentos sin revisar por falta de seguimento, ao non haber médicos e falta de personal, atención primaria, pois estás, bueno, que non levanta a cabeza desde fai anos, as competencias, como ben se comentou aquí, son da Xunta de Galicia, da Comunidade Autónoma, que, bueno, creo que, se mal non recordo, pois rebaixou o presuposto en atención primaria para ano 2002 e isto o están sufrindo os pacientes que non veñen sendo outro que os veciños e veciñas do Concello de Ribadavia. É algo polo que sempre loitamos por a sanidade pública e por os servizos no noso Concello, incluso gobernando César, hai que decilo, se recortaron moitísimos servicios destos que nomeei e desde este grupo, desde este goberno, pois intentaremos loitar para que non se eliminen os servicios de atención primaria, que colapsan as urxencias, porque ao non haber médicos, ao non haber pediatras, isto deriva en un colapso de asistencia nas urxencias. Un veciño ou unha veciña non ten que ir a unha urxencia, a un hospital a urxencias, por unha gripe, por un catarro, é o que se está facendo mal uso das urxencias debido a este recorte en persoal e contratos precarios das enfermeiras e persoal sanitario. Entonces, totalmente de acordo con esta moción. Poderíamos engadir moitísimas cousas máis que me chegan e que sei, pero deixarémolo para outra ocasión. Vale, entonces sometemos a... Queres pechar, que me peche, Brais, sí, autor da moción? Moi breve, porque na realidade, tanto na exposición como tamén concordo totalmente co que acaba de dicir Noelia, co que dixo PSOE e BNG, o compartimos totalmente. Evidentemente, nas mocións se poden meter moitas cousas, pero o que está é necesario, é xusto e ademais é factible de facer. É algo concreto e se quixo, ademais, con esta moción, centrar o tiro xusto neses puntos e xusto nun servicio de pediatría. O PP se queixaba antes Maite, na anterior moción se debatiu moito tempo, concordo con Nacho de que na anterior legislatura se debatía bastante máis. En todo caso, de queixarme entre unha cousa e outra, prefiro que haxa debate nos grupos, que os grupos este o foro para debatir e propoñer e facer réplica, e non como fixo agora o Partido Popular, que non ten nada que decir sobre este problema de Ribadavia, máis que vota a favor, non quere absolutamente tocar este tema. Evidentemente, pensa dar carpetazo ao asunto, dicindo que vai votar a favor, pero é que nin unha mención, non lle merecen ninguna opinión este tema. Eu, de verdad, que me quedo un pouco abraiado. En todo caso, si hai que queixarse, que evidentemente respeto cada quen que faga o que queira, pero si hai que queixarse polo tempo, me queixaría, en todo caso, pola pouca importancia que se dá nas intervencións do Partido Popular. Un tema que, desde o meu punto de vista, desde o noso punto de vista de Ribeiro en Común, é sustancial. É sustancial. E aparte que nos afecta a todos, ou nos afecta na nosa casa, ou aos seres queridos veciños, amigos e demais. En todo caso, por tamén mencionar dúas cousas e xa acabo. O que se pide na moción é básico. Se pode facer, se facía algunhas cousas no seu día, fai anos, e polo tanto se debe facer ou intentar volver a facer. E isto hai que trasladar tamén ao responsable da área sanitaria de Ourense, que moitas veces anda rápido e veloz para responderlle ás peticións deste Concello, entre outras cousas, de melloras dun acceso que, desde o noso punto de vista, non quedou en bo estado.
Non é de recibo que a Xunta, por exemplo, basta con facer búsqueda en internet para saber que a Xunta está mellorando moitos accesos de centros sanitarios e moitos aparcadoiros. E aquí a resposta que se nos dá desde os Sergas é que ellos desto non queren saber nada. Cando é un terreo titular dos Sergas de Ourense. Entonces, eu estou moi de acordo coa ubicación, me lembro perfectamente deste debate. Si se chega ao río ao centro de saúde vai a chegar só aos baixos, igual que chega a outros baixos de toda a Rúa Carballeño e parte da Rúa Ribeiro, e non por iso vamos a tirar os edificios da Rúa Carballeño e da Rúa Ribeiro. É certo que, evidentemente, se ocupan os baixos, nos baixos non pode estar localizado nada de infraestructura sanitaria, obviamente. É algo que perdes, é un espazo que perdes para ese edificio. Pero me acordo perfectamente cando tamén o Partido Popular estaba en contra da reforma no centro de saúde. Están as actas e están os vídeos, e a presión que se fixo e a iniciativas tamén no Parlamento desde a nosa modestia tamén eso fixo que se cambiara por parte do Partido Popular e se logrou a veces as mocións e facer presión e facer as reivindicacións unha e outra vez a veces nos poden criticar por pesados pero hai outras que tamén se consiguen cousas e isto do centro de saúde é outra é un novo exemplo e o faremos tanto co servizo de pediatría, tanto cos puntos que se acordan aquí e tamén co acceso, un acceso digno, porque a rampa que ali existe no actual centro de saúde non é digna, se pode pintar, pero non é digna, e unha entrada ilegal onde a policía local fai un informe que dice que as ambulancias están sistemáticamente saindo de maneira ilegal e cos coches ali hai atasco sistemáticamente e a Xunta se nega a acceder eses terreos para que se melloren eses terreos. Bueno, desde o noso punto de vista seguiremos insistindo e esperemos que consigamos o mesmo que se consigo coa reforma do centro de saúde. A saturación non é só polas vacinas ou pola gripe ou pola que agora estamos na época de inverno. A saturación é estrutural, se pode decir. Por certo, un matiz, as vacinas se poñen en enfermería, non nas médico-pediatras. Entonces, as médico-pediatras están saturadas. E, insisto, asisten a nenos de toda a comarca do Ribeiro, non só de Ribadavia. Entonces, bueno, eu creo que, máis alá de votar a favor, creo que toca tamén seguir loitando, porque, como aquí xa se dixo, aquí nunca nos regalaron nada, en Ribadavia nunca nos regalaron nada, e sempre hubo que batallalo, e nesas estamos. Grazas polo apoio. Grazas, Brais. Sometemos a votación esta moción de urxencia. Votos a prol. Fica aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 8, robos e preguntas. Maite Benegá. Bueno, se me permite, alcaldesa, ou quen sexa, eu quería apuntar que eu non me queixei, non me queixei do tempo que utilicen cada un para explicarse, para nada. Eu fixen un chascarrillo, como lle chaman os andaluces, vamos, pero para nada me queixei. E máis, a min encántame escoitar a todo o mundo, porque eu de momento estou aprendendo, e teño moito que aprender, creo. Entonces, a min gustame escoitar o que dicen os meus compañeiros, a veces gustame máis, a veces gustame menos, como lle pasará a todos os que estamos aquí presentes, pero eu digo que de momento estou aprendendo, quédame moito por aprender. Entonces, é o que digo, que se un grupo da oposición que ten cinco concelleiros presenta unha moción e esa moción sirve para que estemos aquí a veces, bueno, sempre dándolle voltas ao mesmo, pois a veces dirán eles, pois mellor non presentar nada, non? A mí por menos pasaríame, se eu veño aquí con a moción non sei, era a miña intención decir canto deu, non queixarme, non me queixei para nada. Entonces, agora a miña primeira pregunta, que máis ben é un rogo, vai referida a unha petición que fixo a AMPA e o Ribeiro, dunha marquesina que creo que xa estaba solicitada. Eu non sei se é competencia exclusiva do Concello. Si, o ano pasado xa fixeron e volveron a solicitar o 21 para as marquesinas para a parada de autobús para que cando chove non se mollen. Non sei se é competencia exclusiva
ou de Educación, da Consellería Si, ou se de... está solicitada a medida. Vale, ben, pois ese era un rogo que tiña. Despois, non sei se xa hai unha data determinada para a inauguración das nosas luces de Nadal. Sí que estuve mirando a Xunta de Goberno que enviaron hoxe unha xunta que era ten bastantes densas, bastante cousas, e non sei se viña unha empresa, non sei se a mesma de sempre, se cambiou, a empresa que se vai colocar as luces, sí, estou falando das luces e se temos unha data para a inauguración. Tamén se falaba de Riba Nadal, non sei, o mellor, como tivemos comisións, eu sempre digo, eu creo que as comisións informativas son para informar, e eu a veces sinto que non nos informan o suficiente, de verdade, eu sinto, o mellor é a percepción miña, xa digo, eu a veces sinto que non nos informan o suficiente. Tamén nese momento preguntamos por o 25N, díxonos que dependía da Consellería de Benestar, solo se mencionaron unha actividade dos colexios e da AMPA, despois sí que nos pasou. Entonces, bueno, eu digo que a veces nos gustaría estar, a min por lo menos, eu falo por min, a min me gustaría estar máis informada por parte do goberno, sobre todo nas comisións, non que o día seguinte salga que se van a vender 3 soares máis e que despois, por dir un exemplo, que se van a vender 3 soares máis, que se vai facer non sei que, pero nas comisións solares, sí, solares, vale. Por poñer algo, que tampouco quero, que aquí lévase todo a rajatabla, non? Por decir algo. Sí, despois, mira, é que xusto teño aquí no teléfono porque isto saquei no da acta da Xunta de Goberno que alín así de prisa correndo. Aparece reflexado que se van a actualizar os saldos dos traballadores, dice, segundo a disponibilidade da tesourería. E a mí gustaríame saber cal é esa disponibilidade que ten a tesourería. Sí. Eso pon na acta, vale? Sí, está na acta. Despois tamén aparece unha empresa que se chama Esimpro, que presentou unha actualización dun proxecto de mellora de suministro de agua. Eso é o proxecto da Agrobasa nin a actualización que se fixo. Bueno, esa tamén é unha pregunta, entonces, ese proxecto en que consiste e cal é o seu custo. E despois tamén se menciona... Non, estou na vendo porque saquei da acta. Tamén se menciona que a Confederación Hidrográfica refírese á tramitación dun aproveitamento de agua dende o río Maquiáns. A pregunta é, estás a tramitar un aumento do caudal que se capta desde o Maquiáns? Bueno, xa che digo, mireino así a correr, non me deu tempo, pero bueno, pareceu unha... importantes cousas que aparecen aí na Xunta de Goberno. E creo que por a miña parte nada máis. Grazas. Ben, Maite, coméntoche. Ao tema da marquesina, é que non entendía ni a miña letra, está solicitada xa, como solicitaron a AMPA. Inauguración de luces de Nadal, temos previsión de, queremos, inaugurar o día 3 para coller a ponte, facela nesa fin de semana, que cuadra viernes, sábado e domingo. Xa se está colocando a bola, as árbores, está contratada a empresa é outra que, non me sei o nome, non sei se o dixeches ti. Vale, bueno, o motivo de cambiar de empresa é porque nos deu un orzamento moito máis barato, vale? Era unha de casi 14.000 euros contra unha de 8.000 e pico, 9.000 euros. A maiores se hai que, pois, unha vez colocada, se hai que engadir algunha arcada máis ou algo máis, pois se pon, vale? Tema Riba Nadal, non se enviou nada porque estábamos esperando que nos enviasen saúde, que nos enviasen orzamentos,
ainda non está pechado. Tema actividades do 25N, depende evidentemente da Consellería de Servicios Sociais, da Concellería, perdón, de Servicios Sociais, e había, vos comentei que había unha obra contratada contra a violencia de xénero, que, bueno, por desgracia, unha das actrices, pois tivo que operarse de urxencia e tivemos que cambiar a obra. Entre que se buscou isto, pois solucionamos, che comentei que nos iban a enviar o cartel, bueno, as actividades que hai están xa en redes, a obra de teatro, os cartéis, a cartelería, se colocarán 2 bancos contra a violencia de xénero. Hai un vídeo que se vai a lanzar dos maiores que participan do asilo Nosa Señora dos Anxos e que participan tamén os residentes do centro de día Aloumiño. Vale, se lanzarán, entendo que esta noite ou mañán a mañán, é un vídeo no que participan, que lle mandan unha mensaxe aos xóvenes. Tamén se iluminará, como sempre, o Castelo de Ribadavia, a Fonte. Non sei se me queda algunha actividade máis. Os servicios sociais irán aos coles a dar unhas charlas sobre violencia de xénero que solicitaron as nais e pais da AMPA. Creo que non me queda ningunha actividade máis. Ben, convido-vos, evidentemente, a lectura de manifesto ás 13 horas, fixos ás 13 horas, por motivos de, que a xente sale de traballar, a xente local sale de traballar, e que, lle daría tempo a chegarse á Praza Maior, se puxo a pancarta no balcón. Esas son as actividades. Acta da Xunta de Goberno. Se respondeu a actualizar o saldo dos traballadores segundo disponible na tesorería, porque solicitaron que no mes de novembro que se puxera este incremento do Estado para os funcionarios, e teñen que valorar os técnicos a disponibilidade, como ten que ser do diñeiro, vale? Porque un sindicato pediu que se pagaran xa en novembro. Empresa dos suministros de auga son para a nova captación do Miño. A Confederación, que envía isto de tramitar o aumento de caudal, é un requerimento que fixeron e que xa remitimos hoxe. Ben, Partido Popular. Sí. Aproveitando o turno de rogos do grupo, é que antes, quero aproveitar o turno porque antes se me quedou unha cousa, porque me sabe mal que o secretario asuma que foi erro seu cando na realidade é un erro compartido. Debería tamén telo enviado a moción a todos os grupos, independentemente del, sobre todo porque o secretario hai que poñer en valor o seu traballo, sempre está receptivo con todos os grupos, con todos os concelleiros, lle pedimos moitas tarefas e entonces é normal que se lle poidan pasar cousas. En todo caso, quería aproveitar o rogo de reunión común para mencionar o agradecemento e compartir culpas. Grazas. Vale, grazas, Brais, que enda de Partido Popular non ten ninguna moción. Levantamos a sesión e, como digo, quedades convidados mañán ao manifesto de